A Xunta eleva a vermella a alerta activada por temporal costeiro no litoral da Coruña e de Pontevedra por ondas de ata 9 metros e ventos de ata 90 km por hora. Mantén esa alerta laranxa, pero na Mariña de Lugo. Debido ás alertas suspendese a actividade deportiva no mar, tanto federada como de programa Xogade nos concellos afectados. O Concello da Coruña pechou parques, xardíns e praias e a frota continúa amarrada, co que iso significa para o sector. Unhas pérdidas increíbles, pero que xa non estamos falando de que estemos parados estas 2 semanas, sino que xa previamente estaba sendo un inverno moi duro, xa en Nadal, en novembro tamén, semanas de ir 2 días, 3 días, e realmente este está sendo un inverno moi duro, Ola, boa tarde. É imposible con este tren de borrascas non seguir pendentes dos nosos ríos. O plan Inungal mantén a vixilancia de 7 cauces en Galicia ante o risco de desbordamentos en todas as provincias menos en Lugo. Son ríos como o Valiñas, o Tambre, o Cabeiro, o Arnoia, o Mero, o Barcés e o Oitabén. As autoridades recomendan á poboación manter a precaución nas proximidades a estas zonas fluviais. Ademais de chuvias, vento e neve, nas últimas horas rexistráronse tormentas eléctricas que deixaron na comunidade máis de 200 raios nas últimas 24 horas. Os que máis a sufriron foron os veciños de Santiago. De feito, centos de fogares tiveron que soportar un apagamento nas súas vivendas. As empresas eléctricas calculan que houbo uns 800 afectados. Pois a verdade é que retumbou todo, a casa temblou, tal cual parecía como que había caído, non sei, unha especie de bomba ou algo así. A raíz de aí, pois nada, marchou a luz xa inmediatamente e despois estuvemos, pois a parte do vendaval que tuvemos toda a tarde de chuvia sin parar, pois a luz non a restableceron, eran sobre, eu creo que sobre as 10 da noite, creo que. Hai alarma en Pontevedra por unha vaga de roubos en vivendas do rural estas últimas semanas. Polo de agora, os ladróns actuaron nas parroquias de Marcón e Tomeza. Traballan rápido e de xeito organizados, en apenas deixar pegadas. Os investigadores creen que pode tratarse dunha banda itinerante. Nestas últimas horas, as forzas da orde detiveron 3 persoas en Vigo e outra fora da provincia por roubos en Pontevedra que poderían ter relación con estes asaltos. Todo tirado, todo aberto, non lle queda nada sin abrir, sobres e tal, pero ao mesmo tempo ves que actúan moi rápido. As casas sabes que están máis alexadas unhas de outra e a xente, pois, bueno, esta xente está preparada, vigila, entran, sabe quen está, quen non está. Fartos e atemorizados así den estar moitos veciños do polígono de Torneiros no Porriño. Denuncian a existencia de varios puntos de venda de droga na zona. Aseguran que hai problemas de violencia e roubos continuos. Mesmo atoparon xeringas no parque infantil. Temen que un día pase unha desgraza e piden que se tomen medidas para devolverlle a tranquilidade ao barrio. Ellos cocinan la droga, porque ellos venden caballo, heroína, y claro, tengo un bebé de 22 meses. Pues tenemos que cerrar las ventanas del piso porque me entran todos los olores para adentro. Y ya me vi amenazada justo en ese de ahí, aparcamiento, saliendo con mi bebé sobre las, no sé, 7, 8 de la tarde, ¿vale? O Concello pontevedrés da Lama sofre un apagamento importante dende a xa máis dunha semana. Unha treboada estragou un cento de farois en lugares como a Santana, Cotiño ou Antas. Os raios tamén afectaron a emisora de radio municipal. Dende que se produciron as descargas eléctricas seguen sen poder resolver a incidencia e hai amplas zonas sen iluminación para desgusto da veciñanza. Una tormenta bastante grande que desde ese día, pues la verdad que esta calle está sin iluminación. Quedamos sin luz, baixaron os automáticos todos e nos demos para arriba. Pero na zona da Lama, donde está a panadería, por aí están sin luz ainda. Afectou a varias casas e de feito luz pública iso non teñen, cobertura Movistar pouca ou casi nada. Caeu unha banda que roubaba en vivendas na provincia de Pontevedra. Hai 3 detidos en Vigo e máis un fora da provincia que esta mesma mañá pasaron a disposición xudicial. Nas vindeiras horas confirmarase se están relacionados cos asaltos en casas do rural de Pontevedra. Traballan rápido de xeito organizado e sen apenas deixar pegadas. A persiana do baño estaba a contra levantada e a persiana rota. Todo tirado, todo aberto, non lle queda nada sin abrir, sobres, tal, pero ao mesmo tempo ves que actúan moi rápido.
Mesmo método noutra vivenda a poucos metros. Todo apunta a profesionais que vixían o seu obxectivo durante días. Saben cando entrar e no rural teñeno especialmente fácil. Sempre aproveitan estes sitios así un pouco retirados. As casas sabes que están máis alexadas unhas de outra e a xente, pois, bueno, esta xente está preparada, vixila, entran, sabe quen está, quen non está. Por esta zona, como nesta casa de ao lado tampouco vive ninguén, foi a zona máis sinxela e coa terraza e que non tuveron ni que saltar. Subiron pola terraza e xa accederon facilmente á ventana do baño. Tiran con todo en busca de cartos e xoias, non lles interesa outra cousa. Eu teño un ordenador e tiña moito medio nese sentido porque traballo con menores e tiña informes. Estaba o ordenador e por riba as miñas gafas e levou só as gafas. Tamén temos nunha das habitacións un ordenador grande de torre, tampouco levou. A polo que viña era por cartos fáciles e rápidos que había a vista e que colleu e a por xoias que tamén estaban a vista. Cosas de oro. A banda que caeu en Vigo actuaba nas Rías Baixas e en xeral por toda a contorna de Pontevedra. Hai 4 detidos, un deles fora da provincia. Aínda non se sabe se tamén son os responsables destes roubos na zona de Marcón e Tomeza, onde levan xa uns meses de susto en susto. Nunha casa aquí que son veciños que non están aquí, que están no País Vasco, e chegaron a pasar uns días e encontraron a casa toda desfeita, entraranlle por unha xanela. Na mesma semana, 2 en Tomeza, na zona de Tomeza que é aí abaixo, e un en Bértola. En xeral non foron botíns grandes, pero o susto, o desgusto e a sensación de inseguridade levan ao lombo. Olles medo e o que estás facendo, claro, poñendo a alarma, que en fin, diste, pois isto xa non sei se será un pouco tamén estos días por aquí, pois sí que puxeron. Os 4 detidos xa pasaron a disposición xudicial en Pontevedra. Un garda civil fora de servizo evitou un roubo en Sarria con método do abrazo. A vítima é unha muller de avanzada idade. A presunta ladroa, unha ourensá de uns 30 anos, abordouna na rúa coa excusa de pedir indicacións para chegar a un sitio. Despois, simulando xestos de afecto, tratou de roubarlle varios obxetos de valor que levaba en riba. O axente observouna e retivo a sospeitosa ata que chegou unha patrulla. A asaltante tiña ademais 2 ordes de busca e detención en Vigo. Un vello coñecido das forzas de seguridade, coñecido como Pandolo, foi condenado a 24 anos de prisión polo asalto a unha vivenda en Ordes. Nese asalto intentara matar 2 membros da mesma familia. A sentenza considera aprobado que o acusado entrou na casa coa intención de roubar e que, ao ser sorprendido polos moradores, disparou contra eles causando feridas de gravidade. A Audiencia Provincial da Coruña impúxolle penas por delitos de roubo con violencia en casa habitada e 2 intentos de homicidio. Durante o xuízo, a defensa alegou que o procesado padecía esquizofrenia e que non pretendía matar, argumentos que o tribunal rexeitou. Máis cousas, os veciños do polígono de Torneiros no Porriño denuncian a existencia de varios puntos de venda de droga entre a veciñanza. Aseguran que hai problemas de violencia e roubos por mor desta actividade. Son algúns dos veciños do polígono de Torneiros no Porriño. Aseguran estar fartos da venda de drogas nun dos bloques de vivendas. Ellos cocinan la droga. Porque ellos venden caballo, heroína, y claro, tengo un bebé de 22 meses. Pues tenemos que cerrar las ventanas del piso porque me entran todos los olores para adentro. Y acuden todos los drogadictos, acuden a la miel. Entonces, no son los drogadictos, son los que la venden, que los radiquen y los echen fuera de aquí. Din que mesmo houbo ameazas e momentos de tensión coas persoas que presuntamente acoden mercar a droga. Y ya me vi amenazada justo en ese de ahí aparcamiento, saliendo con mi bebé sobre las, no sé, 7, 8 de la tarde, ¿vale? Te amenazan con los cuchillos, ves coches que no son de aquí, hasta con chavales pequeños adentro, drogándose dentro de los coches, y la verdad es que no podemos vivir así. El otro día una mujer ahí en un paso que hay ahí de paseo, la han amenazado, le han quisto quitar el bolso, los yonkis. Preocúpalles a seguridade e tamén os restos que tiran nas zonas comuns. Atoparon xiringas no parque infantil. Las mujeres que van al Floyd y van de eso, pues tienen pánico. Porque si les ves son como las películas estas de Estados Unidos, de esos de los zombies que van así. Y es eso, que por favor, que pongan medios suficientes para echar a esta gente de aquí. Es 24 horas. Entrada de gente y venga gente al portal, coches desconocidos, gente violenta. A mí, pues ya he tenido ahí un percance con un par de ellos, me han sacado 2 cuchillos en el portal, me han tirado un vaso
de tubo. En el parque se han encontrado jeringuillas, papel al bar, adentro del edificio no se puede entrar a veces porque huele al muñaco. Insisten en que xa presentaron denuncias e reclaman que se tomen medidas para acabar con esta situación. E a Garda Civil desartellou unha banda dedicada ao roubo de cobre en distintos concellos da provincia da Coruña. Hai 3 persoas detidas nas localidades de Arteixo, Cerceda e tamén en Sigüeiro, no concello de Oroso. Todos eles son supostos autores dun delito de furto continuado e pertenza á organización criminal. Os 3 detidos traballaban nunha central eléctrica da zona. A Garda Civil sospeita que dese lugar subtraeron barras de cobre e outros materiais valorados nun $250 millón. As investigacións iniciaron o pasado mes de xullo tras unha inspección rutineira de seguridade. Nela detectouse a falta de material que se empregaba para os xeradores, un material complexo que só se fabrica nos Estados Unidos. Daí o seu elevado valor. A investigación levou os axentes a un establecemento próximo á central onde se realizaba a venda de material. Os detidos xa pasaron a disposición xudicial. Unha familia de Ribadumia leva unha semana fora da casa porque un eucalipto lles caeu en riba da casa e os ven. É outra das consecuencias que deixa este tren de borrascas interminable. Despertaron co golpe, pero o que non imaginaban é que sería unha árbore inteira a que lles caera en riba. Nuns minutos contámosles esta historia aquí no Galicia Noticias. Levantámonos sobresaltados e pensamos en un principio que sería a ver unha rama ou así, pero cando miramos pola ventana vimos que era medio árbol. Tiñamos as salidas bloqueadas da cociña e do garaje. Unha nova borrasca complica a situación en Galicia. O peor está na costa. Esta hora está activado un aviso laranxa que se convertirá en vermello Reyes. Sí, a esta hora hai activado un aviso laranxa por mar de fondo e vento do oeste que, como ven, está a soprar con moita intensidade, pero ollo, os niveis son xa de aviso vermello. Ás primeiras horas da mañá, a boia que Portos do Estado ten na estaca de Bares superaba a media das ondas máis elevadas os 10 metros de altura. Con esta situación a máis extrema no mar, é importante non esquecer as recomendacións, non achegarse a diques rompentes nin os paseos marítimos. A frota un día máis amarrada a porto. Como daba tanto mar, así, aquí neste muello parase ben, vencho pa aquí. De Sada, de Lorbé, Malpica, Laxe, estamos así, todos mezclados aquí. É o porto de Oza, na Coruña. Aquí moitos mariñeiros buscan abrigo ao non poder saír ao mar. Hoxe serían 2 semanas consecutivas amarrados sin poder saír ao mar. Xa casi que este mes xa é por costumbre, sí. Xa está dando un inverno moi duro e nada, aquí estamos, de vacacións. Unhas pérdidas increíbles, pero que xa non estamos falando de que estemos parados estas 2 semanas, sino que xa previamente estaba sendo un inverno moi duro, xa en Nadal, en novembro tamén, semanas de ir 2 días, 3 días, e realmente este está sendo un inverno moi duro, E cando os mariñeiros quedan en terra, canda a eles, hai outros moitos prexudicados. Detrás dos mariñeiros hai moitas máis opcións. Hai a fábrica do hielo, o das caixas, lonjas, pescaderías, e todo eso, se os mariñeiros non traen peixe, isto está parado. Xa estamos parados, levamos casi un mes parados. A partir das 4 da tarde, o aviso laranxa que hai arestora no mar pasará a vermello con ondas de 9 metros de altura. E non hai que esquecer que con esta situación máis extrema hai que facer caso das recomendacións. Está cabreado, está enfadado, sí. Está moi bonito, está precioso. Para iso está señalizado non meterse máis adiante. É moi perigoso e hai xente que pensa que o mar simplemente molla, pero o mar tamén mata. Entón hai que ser moi precavidos porque, ademais, cando nos poñemos en perigo poñemos en perigo os que nos teñen que evitar os perigos e iso é moi injusto. Realmente non é normal ter, efectivamente, tantas semanas consecutivas
con tempo tan adverso, con avisos meteorolóxicos de todo tipo, de todas as cores e que están afectando prácticamente a todos os parámetros. Estamos tendo avisos por chuvia en intensidade, por chuvia acumulada, por vento en terra, por vento no mar, por ondas, ou se mesmo temos un aviso vermello por ondas e, bueno, como digo, levamos xa bastantes semanas. De se cumpriren as previsións, tras moitas xornadas seguidas con temporal costeiro, á primeira hora da mañá do domingo desactivaríanse todos os avisos no mar. Temos os ollos postos no mar, pero tamén nos nosos ríos. O plan Inungal mantén a vixilancia en varios ríos de Galicia ante o risco de desbordamento. A zona de Padrón non está dentro do Inungal agora mesmo, con todo está habendo certos problemas nesa área, Demetrio. Sí, xusto neste punto no que nos atopamos, nesta estrada que agora mesmo, como se pode comprobar, está coberta por agua do río Sar, que se desbordou unha vez máis e que cruza o núcleo de Lamas que pertence a Padrón. Os veciños están cansos e moi enfadados porque esta é unha situación que se repite todos os anos cando hai enchentes, porque aquí o río Sar volve a desbordar e agora a situación vai remitindo, pero chegou a estar a bastante máis altura, a 1 metro, asogalagou algunhas das vivendas das casas que se atopan neste núcleo poboacional. E como moi ben apuntabas agora mesmo, continúa activo o plan Inungal, especial vixilancia en 5 ríos en todo Galicia. Falamos do río Ouro en Foz, na provincia de Lugo, e na provincia da Coruña estaría o río Mero, o seu peso por Campre, así como o Barcés en Abegondo, pero tamén o Tambre en varios puntos da provincia da Coruña, e en Pontevedra o lío Lérez tamén preocupa ante o que poida pasar se continúa a chover e as enchentes que poden desbordarse estes ríos. Como decíamos, situación agora mesmo de vixilancia nestes puntos. Nada, nestes días estar atento ás alertas meteorolóxicas, tanto na televisión como todas as canles que nos van dando, e nada, e ter moito cuidado, especialmente cando está chovendo ou cando as canles se ve que van botar fora, alertar o 112 e estar tranquilos. Sí, dentro das casas, bueno, subeu hasta esta altura, por aí todo. Temos aí a protección, e pasou por encima da protección que temos aí montada esta vez tamén. En Santiago, o temporal deixou onte pola tarde ben marcada a súa pegada. Árbores caídas, inundacións e cortes de luz foron a tónica dunha xornada en que os servizos de emerxencias non tiveron descanso. O peor contra as 6 da tarde, cando de baixo o vento azoutou con forza, o que provocou numerosas incidencias. Unha tarde ben complicada foi o que viviron onte os servizos de emerxencia en Santiago, que non daban abasto para atender as incontables incidencias que se rexistraban por toda a cidade. Pero o peor das xornadas, sen lugar a dúbidas, concentrouse contra as 6 da tarde, cando unha intensa tromba de auga, acompañada de raios e lóstregos, provocaba unha chea de problemas. E a todo isto sumouse un forte vento, con refachos superiores nalgún momento aos 100 km por hora, e que deixaron sen luz case un milleiro de veciños da zona norte da cidade, no barrio de Meixón Frío. Nos na zona onde vivo eu, que hai un poquinho máis adiante, pois a verdade é que retumbou todo, a casa temblou, tal cual parecía como que había caído, non sei, unha especie de bomba ou algo así. A raíz daí, pois nada, marchou a luz xa inmediatamente, e despois estuvemos, pois a parte do vendaval que tuvemos toda a tarde de chuvia sin parar, pois a luz non a restableceron, eran sobre, eu creo que sobre as 10 da noite, creo que era exactamente cando eu. Hubo unha tormenta moi grande, mucha agua, mucho de eso, la luz parece que fallou por todo ese sitio de aquí onde vivo yo. Inundacións en moitos puntos da cidade, como a Avenida de Lugo, unha das zonas máis afectadas. Foi tal a cantidade de auga que caeu a esa hora que complicou a circulación. Outra das incidencias importantes desta semana producíase tamén no Campus Vida, onde o forte vento provocaba tamén a caída dunha árbore con máis de medio cento de anos, un exemplar dunha falla común. E con este tren de borrascas que nos acompaña desde hai días, os parques da cidade continúan valados para garantir a seguridade dos cidadáns, e así van seguir mentres non mellore a situación. Neste reconto de danos que van deixando as borrascas, deténmonos agora en Ribadumia. Unha semana leva fora da casa a familia que un eucalipto lle rebentou o tellado. Fui en Barrantes e aínda están ali os restos desa desfeita, Esther. Está previsto que poidan vir retiralos esta mesma tarde se o tempo acompaña, pero de momento xa vedes que aínda están aquí os restos desta desfeita. O que vemos aquí é o toro dese eucalipto, será unha terceira parte desa árbore, a copa, que esgazou e bateu contra o tellado da casa. Desfixo, derrubou a cheminea e tamén danou parte da placa. Os danos aínda están por valorar, pero xa se prevén cuantiosos.
Aínda non sabe Araceli cando poderán regresar á casa, pero lembra ben o suceso que os botou fora. Sobre as 6 da mañán sentimos un impacto impresionante encima da casa e levantámonos sobresaltados e pensamos en un principio que sería a ver unha rama ou así, pero cando miramos pola ventana vimos que era medio árbol. E tiñamos as salidas bloqueadas da cociña e do garaje. Tal que así atoparon a situación cando saíron aquela noite. Ao principio non sabíamos reaccionar, despois chamamos aos bomberos, tal, viñeron a cortar o trozo que estaba aí inmovilizándonos a salida. Encima do tellado está todavía os restos. O que caeu foi a copa dun dos eucaliptos centenarios do pazo que linda coa súa casa. Esgazou co temporal. É un toro duns 20 metros, calculan os bombeiros, que desfixo a cuberta da vivenda. Foron daños importantes, porque a placa está dañada. Placa, chimenea, bueno, todos os desperfectos que hai xa ahora que valoren as compañías, porque hai que descubrir o tellado, ver realmente os daños que ten o tellado. E aínda están no proceso de valoralos porque o tempo axudou pouco para traballar aquí. Cubriron a desfeita cunha lona para protexer a casa provisionalmente, pero quedou inhabitable. No, aquí non podemos vivir, xa estamos mirando, en principio estou nunha casa dun familiar, pero claro, isto vai ir para largo, seguramente 2 meses, 3, non sei, porque tamén o tempo non acompaña. As aseguradoras xa están traballando no sinistro e ela prepárase para botar uns meses fora. O importante, di, é que non houbo que lamentar danos máis graves. No, físico no, solo o susto, que xe é bastante. Mentres no Concello da Lama levan unhas semanas en iluminación pública como consecuencia dunha treboada rexistrada na zona. Os raios estragaron máis dun 100 de faróis e dende entón os veciños sofren as consecuencias dun apagamento que din urxe solucionar. Dende hai unha semana na Lama están sen iluminación pública. Os raios da forte treboada que caeu na zona estragaron máis dun 100 de faróis e deixaron os veciños a escuras. Unha tormenta bastante grande que desde ese día, pues la verdad que esta calle está sin iluminación. Sí, desde que foi a tormenta non hai luz ninguna. Pasamos por aí e tal, pero non hai luz. Despois da tormenta quedamos aquí sin luz pública. Tivemos bastante tempo pola primeira calle, xusto pola rúa do hotel, e agora está esta calle sin luz. Creo que caeu no poste de Movistar, polo que teño entendido. Afectou a varias casas e de feito luz pública iso non teñen, cobertura Movistar pouca ou casi nada. Os veciños están desexando que arranxen unha avería que afecta ao seu día a día. Senten inseguridade ao camiñar e circular polas zonas afectadas, máis nestes días de temporal con menos horas de luz. Porque a hora de noite é ás 6:30, 6:30, 7, entón ao final son moitas horas sin luz pública. E que eras uno, eso a xente maior dalle moito medo. Temas de rapaces cando veñen do instituto ou de actividades extraescolares, todo, xente maior, condutores, todo influye. De noite aquí sin luz acojona un pouco. Esos servicios son esenciales, sobre todo para xente maior que vai de noite pola calle non mira nada, pode tropezar, pode cair, sempre hai algún problema. Os técnicos municipais e a empresa encargada do mantemento xa traballan na reparación dos faróis. Que se poñan porque estas zoas rurais, se as deixamos xa sin eses mínimos servizos, xa pois vai nos costar máis ir adiante ainda. El por qué no se arregla, non lo sé, pero sí que afecta bastante. Para o Concello restablecer o antes posible este servizo esencial é unha prioridade para garantir a seguridade dos veciños. Porén, polo de agora, en Santana, Antas, o Cotiño e na zona centro seguen sen iluminación pública. Xa se imaginarán que o Camiño de Santiago esta semana é só para valentes, contra a neve, a chuvia e fortes refachos de ventos. Algo máis de 2.000 peregrinos están completando a ruta este mes. Esta mañá chegaban a Compostela unha trintena deles. Son as 10 da mañá e a última etapa do Camiño francés está deserta. Tampouco atopamos un só peregrino no Monte do Gozo, onde o albergue privado está pechado, como moitos outros en Galicia durante o inverno. Pois a verdade, lamentablemente, pois contados o día, como 2, 3 persoas o día, podemos dicir. Sí, o mal tempo afecta moito e despois é un mes de moi baixa ocupación, entón
bueno, hai moi pouquiños peregrinos no camiño. Agora en tempada baixa, pois a maior parte dos albergues privados aquí da zona de Santiago en xeral, supoño que tamén en Galicia, están pechados. Ata pois o mes de marzo. Os temporais que se suceden estas semanas non convidan a botarse a andar quilómetros e quilómetros a intemperie. Este mes de xaneiro completaron a ruta 2.314 camiñantes, case 600 menos que o ano pasado. De Porto a Santiago, moi difícil, porque cada día llovía. 6 de cada 10 peregrinos que chegaron a Santiago este ano eran estranxeiros, como estas dúas mulleres polacas as que non intimidou nin a chuvia nin o vento. Albergue municipal muy bueno, porque no frío es caliente, es ok. Os valentes que emprenderon camiño parece que tamén atopan vantaxes e proveito a facer a ruta no inverno. Ha sido muy duro, pero ya estamos aquí. Una semana creo, hoy hace una semana. Pues he hablado con poca gente, porque encontramos poca gente. Pero que están más libres y más espiritual, en verdad. Como esta parella andaluza, unha trintena de peregrinos chegaron hoxe a Santiago. Incoloro, inodoro e insípido. O radón é un gas radiactivo que só se pode detectar por acumulación en espazos pechados, posto que figura entre as principais causas do cancro de pulmón. Un centro de negocios asociados a Lugo Monumental decidiron medir a concentración deste elemento nocivo nos seus locais. De seguida, vémolo aquí no Galicia Noticias con todos os detalles desta iniciativa pioneira. Sei que non é obligatorio porque non teño empleados, pero puxo máis que nada por a miña tranquilidade, por a miña propia salud, para estar tranquila. No meu caso teño unha empregada, entonces por obrigación teño que facelo, e tamén polos clientes e todo isto, non? Porque evidentemente o gas radón é perigoso, é un gas que é a segunda causa de cancro de pulmón. En Cangas, os veciños de Darbo xa coñecen a causa da contaminación dun dos depósitos da traída de auga que tiveron que pechar hai uns días. Ao parecer, as filtracións dos tanques dun taller de coches da zona é o causante das verteduras. Os restos de combustibles, aceites e deterxentes foron detectados polos técnicos tras inspeccionar as tubaxes do taller situadas a carón do manancial e a rede de pluviais. Tras descubrirse a orixe das verteduras, o taller procedeu ao baleirado e limpeza a fondo dos tanques. Agora haberá que agardar un tempo para que cesen as filtracións e valorar así a viabilidade de recuperar a auga do depósito afectado que dá servizo a máis de 1000 veciños. Na provincia de Ourense non hai borrascas que paren o entruido. En Xinzo xa levan unha semana metidos de cheo na que é a súa festa máis importante. Mañá han colgado o meco tras o desfile cos fachóns e o domingo é o oleiro. En Xinzo non descansan, talo fareleiro e o oleiro, a fin de semana que se poñen en valor as tradicións que son sinais de identidade deste pobo. Moi entrañable, é moi bonito, disfrutamos moitísimo. Nos, pois eso, tratamos de manter a tradición e pôr en valor todo aquilo que se foi perdendo, que non queremos que se perda. E para nós é un fin de semana precioso. O xogo das olas vén dai máis dun século, cando na vila non había auga corrente. Antigamente había unha fonte na plaza, e as mozas iban coller auga á fonte e os rapaces por meterse con elas quitaban as olas e vanas pasando uns a outros. Daí comenzou que hoxe facemos nós como o oleiro. Agora non hai olas, pero encárgadas a un oleiro e xa están preparadas no Museo Galego do Entroido pro domingo escachar no chao. Veñen de Niño de Águia, son 300 olas que son feitas de maneira artesanal, fanas para nós. Comezan a facelas o ano anterior para poder xogar este ano e os fachós tamén nos fan unha rapacique de Xinzo de maneira artesanal. 200 fachóns que mañá entre Lusco e Fusco prenderán para acompañar o meco á Praza Maior, unha tradición que a Asociación da Pantalla recuperou hai 20 anos. Os de Baronzás, que é un pobo moi próximo á vila, e viñan co meco, viñan con carro engalanado, traían xa gaitas porque había gaiteiros, e para marchar, para iluminar o camiño, porque non había luz eléctrica, pois levaban os fachucos. Eu que estou vivendo na Alemania, pero sempre cuando podo estou aquí, pois sí, é unha cousa moi bonita, tradicional de aquí. O leiro, desde que empezaron a fer o tema este dos fachós, o colgamento do meco, así moi tradicional, eu penso que tuvo un éxito bestial. O pobo de Xinzo Entroido é o máis importante do ano. Síntese moito, a verdade é que me gusta moitísimo e disfruto moito do Entroido.
E é que o Entroido non hai choiva ou neve que o pare, nin autoridade maior que o Meco. O Entroido é noso, o Entroido é do povo, o Entroido danos igual que haxe un cartel que diga que o Entroido son tales días ou unha orquesta ou non sei que. O Entroido somos nós, e quen fai o Entroido é a xente. O domingo que ven sae a pantalla a máscara protagonista, a raíña do Entroido de Xinzo. A exposición continuada ao gas radón figura entre as principais causas do cancro de pulmón no noso país. Para coñecer os niveis de exposición a este elemento nocivo para a saúde, un centro de negocios do centro de Lugo decidiron unirse nunha iniciativa pioneira. Durante os vindeiros meses, varios medidores recollerán o grao de concentración no aire en cada un dos locais participantes. Incoloro, inodoro e insípido. O radón é un gas radiativo que só se pode detectar por acumulación en espazos pechados. Posto que figura entre as principais causas do cancro do pulmón, un centro de negocios asociados ao Lugo Monumental decidiron medir a concentración deste elemento nocivo nos seus locais. As empresas con persoal contratado están obrigadas a realizar as medicións, pero moitos autónomos tamén se sumaron a esta iniciativa pioneira. Sei que non é obligatorio porque non teño empleados, pero puxo máis que nada por a miña tranquilidade, por a miña propia salud, para estar tranquila, saber que espero que non o teña. Entonces, de eso se trata, de que me midan a ver que me dicen. No meu caso teño unha empregada, entonces por obrigación teño que facelo, tamén polos clientes e todo isto, non? Entonces, en conxunto, sí que sale moitísimo mellor facelo. Conseguimos mellor precio. Moitos autónomos o fixeron pola propia seguridade deles, porque evidentemente o gas radón é perigoso, é un gas que é a segunda causa de cancro de pulmón, entón o que prefiren é facelo, pagar ese pequeno, porque ademais gracias a ser tantos, pois se fixo unha boa campaña, un prezo moi reducido. A única empresa galega que realiza este tipo de medicións, radicada en Narón, foi a encargada de instalar os detectores. Se a concentración no aire supera o nivel máximo permitido, daquela os negocios deberán tomar medidas para reducir a presenza de gas radón que poden pasar por unha maior ventilación ou mesmo facer unha obra nos casos máis extremos. Yo he medido muchos locales con valores de 6.000. Estamos hablando de 20 veces más la concentración recomendada. Entonces, en ese caso, podemos decir, sí, abra usted la puerta, pero si abre la puerta te mueres de frío y en verano te mueres de calor. Entonces, hay otras soluciones que pueden ser mucho más drásticas, desde hacer arquetas en el suelo para extracción de aire, desde el suelo, una impermeabilización del local con unas membranas antirradón. Segundo o Consello de Seguridade Nuclear, máis do 90% dos municipios galegos están clasificados como de actuación prioritaria para a medición do gas radón. Xogar a partida é moito máis que pasar o tempo. Na terceira idade, actividades como esta axudan a manter a mente activa, favorecen o movimento e, sobre todo, evitan o illamento. Hoxe estivemos nun encontro onde o xogo e máis o exercicio foron os protagonistas. Entre cartas, bromas e partidas de xadrez, estes homes e mulleres demostran que a idade non é un freo para seguir activos. A brisca e a escoba. E xogamos ao tute tamén, ao que se presente. E por que vides aquí? Por pasar o tempo. Porque como somos moi maiores, a casa botásenos encima. Marcha un ca cabeza despejada, de momento. Xogar e conversar non é só pasar o tempo, para as persoas maiores tamén é coidar da saúde. Pásanos no noso corpo e na nosa mente ten unha dependencia moi clara da actividade na que estamos metidos, non? A actividade na que estamos metidos fai que a nivel neurolóxico se configuren, se potencien, se abran novos circuitos e iso ten unha resonancia directa tanto na mente como no corpo. Eu que lle recomendaría a toda a xente que non se centrase nunca en unha sola parte da vida, de feito unha persona interesante que unha persona que ten moitos intereses. Estar activo socialmente fortalece a autoestima, apoia a función cognitiva e a memoria, axuda a previr o illamento e promove o benestar emocional nas persoas maiores. Yo, como vengo a 14 o 15 kilómetros de Orense, que estoy en una finca todo el día, pues me gusta oxigenarme un poco y salir, meterme en la ciudad y socializar un poco con la gente. Sí. Rímonos, a veces decimos tonterías, outras veces, pero pasámoslo moi ben. Hai quen fai uso de todos os artellos posibles para gañar. Algo hai, pero non podo mirar para quen é, porque se non sabe delo vos tamén. É o que fai o renuncio, jo que se hai brisca non sabe, baña moi ben para o montón dele.
é súper divertido e eso, a ver, cuando tú te divirtes, se activa a nivel neuronal un circuito que se chama o circuito dopaminérgico, que é o circuito da recompensa. Se libera dopamina, eso fai que te sintas moito mellor. Eu non son capaz de xogar as cartas sin facer trampas, non? Ás cartas súmase tamén os exercicios adaptados, pensados para manter a mobilidade e a autonomía no día a día. Ata aquí o Galicia Noticias doxe. Non marchen porque a información continúa xa mesmo con Marta de Arriba do Telexornal e nós volvemos vernos mañá. Que pasen boa tarde.